Bueno, hoxe teño vos que dicir que estou algo preocupada e triste tamén. Non digas esa frase. Se a frase que vas dicir é a que está aquí apuntada, eu pensaría, porque podes sementar agora mesmo toda a xente que está vendo Hora Galega unha preocupación. Entristece a meirande parte, senón toda a poboación de Galicia. Que periga a tapa de tortilla nos bares. Vamos a ver, palabras maiores e poñémonos serios. Periga a tapa de tortilla. Agora vámonos a tomar aí a nosa chiquita e xa non nos van poñer tortilla. Por qué? Porque, claro, aos hostaleiros non lle sai a contas. Meu Deus, mira de país, mira a tortilla que boa pinta ten. Pois igual non acatamos, porque nos últimos 7 anos, é dicir, os prezos de 2019 comparados cos prezos do 2026 falamos de que a tortilla encareceu un 95%. Un 95%, o que antes salían facer unha tortilla pouco máis de 3 euros, agora xa case está en 7 euros. Claro, suben os ovos, sube a pataca, sube o aceite de oliva, que xa ben sabedes que está volvendo a subir os seus prezos, por non contar co que nos custa facela, que tamén, pois, o butano ten o seu prezo, o gas, todo, a electricidade, o que sexa. E que facemos nós nun bar sen a nosa tapiña de tortilla, meu Deus? Dato real, venres, noite, cea, pedimos tortilla de patacas. Nin grande nin pequena, tamaño dun prato, con queixo. Bota canto custou? Uns 13 euros ou así. Mais. Mais? E máis de 14, e máis de 15, e máis de 16. 16,80 euros unha tortilla. Comimos ben, comimos 3 persoas dela, e estaba boa. Pero ollo, ollo que a cousa preocupa. Nada se libra da subida de precios e no caso da tortilla tampouco se lle pode dar a volta a esta tendencia, Pablo. Isto tamén custa máis agora. Sí, la verdad es que sí, Desde la pandemia ya hemos notado una pequeña subida, pero últimamente, con el tema de la guerra y tal, subieron casi todas las materias primas. Canto custa agora aquí no restaurante Marte unha tortilla enteira? Ahora vale 13 euros. Antes valía 11 euros. Cantas tortillas poden sair desta cociña ao día? Pues mira, de tapa, unas entre 20 y 30, 35, y eso sumado a, claro, a de los clientes, por supuesto. Os que piden xa directamente na súa comanda unha tortilla, non? Correcto, sin la mesa. Cantos poden ser? Calcula casi el doble igual. 60 tortillas al día, 70. Que o que máis subiu, onde máis notastes esa subida de precios? Pues mira, fue en la patata, igual casi 1 euro más o menos. Después el aceite también un poco, pero bueno, realmente huevos sí que mucho, Desde la pandemia pagábamos, no sé, uno bajo, 1,40, 1,50 y ahora casi el doble. Está 2,70 la docena. No caso da cebola está cara tamén ou non? Una subida pequeña, pero se mantiene el precio. Hay de todo, ¿no? El cliente que se queja, el cliente que no, pero bueno, casi todos son medianamente comprensibles de que todo sube. Precisamente anoche cenamos una tortilla de patata impresionante. Era para 6,90. 4 euros, no sé, era en el camino, no haciendo el camino. Pero que era unha ración, un pincho. Sí, un pincho. 4 euros. Canto estarías disposto tú a pagar por unha tortilla? Así xeitosa. 10 euros, por ejemplo, 10, 12 euros. Nos vimos ahora dun sitio que valía 13 euros. 13 euros una tortilla entera. Está bien, bien. ¿Una tortilla 13 euros? Hombre, vamos a ver, depende cómo sea. Normalmente onde a comes, en restaurantes, bares ou cómprala? En casa. La tortilla la como en casa. Fuera de casa no. Cuando la vemos, si está buena, se pide, si no, no. Los huevos me los traigo del pueblo, propios. El aceite de la aceituna de los olivos de mis primos, propio. Las patatas las cultivo yo. ¿Tú notas que subiu todo eso? Claro, eso y todo. Los huevos se han puesto, vamos. Sale caro facer tortilla. En vez de 2 huevos, ahora ponemos 1.